remata a Liga Galega Xuvenil cunha derrota para o Boiro que caeu co Conxo B. O cidade de Ribeira conseguiu impoñerse a Oberta Miráns, pero dependerá dos descensos da Nacional para manter a categoría. Esta fin de semana deu por finalizada unha nova campaña da Liga Galega Xuvenil. Os equipos da comarca que a disputan no Grupo Norte remataron esta xornada 38 con resultados dispares. O Boiro caeu por 5 a 3 na súa visita ao Conxo B, mentre que o Cidade de Ribeira empuxose por un asustado 3-2 a o Berta Miráns. O Boiro pechou o seu paso por esta temporada 22-23 en postos de promoción de ascenso ou ocupar o segundo lugar tras acumular 95 puntos logo de sumar 30 vitorias, 5 empates e 3 derrotas. A última esta fin de semana no campo do Conxo Santiago B. Ningún dos equipos tiña moito en xogo xa que os boirenses tiñan asegurada a súa presenza na loita polo ascenso e o Conxo quedaba lonxe de poder loitar polo quinto posto. Os dous equipos saltaron o verde da Merced para brindarlle a súa afección o derradeiro triunfo da temporada. Empezou mandando o cadro dirixido por Rubén López grazas ao gol de Víctor Molinos no minuto 20. Sen embargo, os locais deronlle de a volta ao marcador, primeiro empatando no 35 e golpeando dúas veces no 44 e no 45 para chegar ao descanso co 3 a 1 favorable ao conxo. O paso por vestiario revitalizou o boiro que é xa o coxetivo de acurtar distancias, algo que logrou Manuel Quintans no 49. Os boirenses seguiron xerando ocasións e no 69 Pablo Cameán puxo o empate no electrónico. O Conxo reaccionou e no 75 volvía a coller vantaxe co 4 a 3, resultado que ampliaron no 90 co definitivo 5 a 3. Derrota amarga do Boiro que pecha a súa temporada cun mal sabor de boca, Sen embargo, os boirenses están a traballar para afrontar a fase de ascenso para lutar por xogar a vindeira campaña na Liga Nacional Juvenil. Mentre que o cidade de Ribeira despídese da campaña cunha vitoria que pode ser insuficiente. Os ribeirenses sumaron tres puntos para rematar a Liga decimoquintos Cimoquintos ou contar con 46 puntos logo de conseguir 14 vitorias, 4 empates e 20 derrotas. E a pesar de ter a permanencia matemática na man, dependen dos arrastres dos descensos en Nacional e na División do Honor para coñecer o seu futuro. O conxunto adestrado por Ada Oliveira cumpriu nesta derradeira xornada e fixose cun cu gran triunfo contra o Berta cuarto clasificado. Os albicelestes saltaron o campo da guía, sabedores da importancia de sumar de tres para evitar arrastres, e comenzaron o encontro adiantándose no minuto 2 dentro dos 11 metros co gol de Daniel Otero. Rápidamente reaccionou o que puxo empate no minuto 5. Outro tanto dendo punto de penalti transformado de novo por Daniel Otero adiantaba o Ceade de Ribeira no minuto 11 e apenas sete despois Álvaro Puente fixou o 3 a 1, resultado co que se chegou ao descanso. A volta sobre o verde, os ribeirenses xestionaron ben a súa renda con seriedade na defensa e intentando dominar para facer o cuarto. Ainda así, os visitantes atoparon oco e no 77 subiu o marcador o seu segundo tanto para poñer o definitivo 3 a 2. Boa vitoria para pechar a temporada do CEA de Ribeira, ainda que dependerá dos descensos dos equipos de outras categorías superiores para asegurar a súa presenza o vindeiro ano na Liga Galega Xuvenil.